podedes ver a biodiversidade que hai no mar en Galicia e no Cantábrico. E agora acompañadernos a coñecer como se mide a idade dos peixes. Nada, eu fago muestreos biolóxicos de distintas especies de peixes dentro do Plan Nacional de Datos Básicos, que o que fai é recopilar datos para logo facer evaluacións dos stocks e así axudar á xestión pesqueira. Entón, imos mostrar un xurel e o primeiro que facemos é tomar a talla. Facémolo con isto, que é un ictiómetro, e o que facemos é pousar aquí a cabeza e miramos ata onde lle chegaría a aleta. Neste caso serían 38 milímetros. Antía vai apuntando os datos que lle dicindo eu. Despois facemos o peso, 422,81. Logo pasaríamos a abrir a cavidade abdominal e aquí o que valoramos é a cantidade de grasa. Neste caso non teñen grasa, así que sería un 1. E ver os sexos, se é macho e femia. Aquí se vedes os testículos, entón o que faríamos sería retirar a gónada e pesala. 5,55. E logo facemos o peso iniciado, 394,61. E por último, imos sacar os otolitos. Non sei se sabedes o que son os otolitos. Son como unhas pedras que teñen os peixes no oído, que teñen a peculiaridade que ao medrar fan como as árbores, van marcando anéis. Un en inverno, un en verán, entón contando os anéis podemos saber a idade do peixe. Tamén teñen outra peculiaridade, cada especie ten unha forma particular, entón tamén se empregan para entróficos. Hai xente que se encarga de estudiar o contenido estomacal dos distintos animais marinos, entón, por exemplo, se veramos un otolito de sardiña nun golfiño, pois sabemos que os golfiños comen sardiñas.